Ola, este ano 2020 foi un ano difícil, eu diría que un ano excepcionalmente difícil para os concellos, para o tecido asociativo, para o tecido productivo e tamén para os veciños e veciñas da nosa provincia, da provincia de Lugo. Xunto a esta árbore de Nadal que teño ás miñas costas, que ten o nome de todos os concellos da provincia, quero dicirlles que dende a Diputación de Lugo, como fixemos a todo agora, seguiremos traballando e seguiremos axudando para que o próximo ano, ano 2021, sexa un ano de recuperación sanitaria, de recuperación social e de recuperación económica. E no nome propio tamén, por suposto, no nome de todas as persoas que formamos parte da Diputación de Lugo, quero enviarlles a todos e a todas unha mensaxe, primeiro de agradecemento, pero tamén de forza e de ánimo. Desexo que o ano 2021 veña cargado de novas ilusións, dunha nova esperanza e, por suposto, de normalidade. E, sobre todo, de saúde para os veciños e as veciñas da nosa provincia. Bon Nadal, bon Ano Novo e boas festas.